Chantada é un concello que vai dende a cima do Monte Faro ata as ribeiras do Miño, o río galego por excelencia, xa que o seu cauce discorre integramente pola comunidade autónoma galega. Aínda que o río máis caudaloso e longo é o Sil, o Miño leva fama e o Sil leva auga, reza un dito popular. A cabalo entre as provincias de Ourense e Lugo, atópase hoxe coñecida como Ribeira Sacra. En realidade, este nome é froito dunha mala traducción de Ribeira Sacrata, que fai referencia ás abundantes carballeiras e ao carballo como árbore sagrada dos celtas. O feito de que nesta paraxe se atope a meirande acumulación de monumentos románicos de toda Europa levou a deducir que o nome de Ribeira Sacrata facía referencia á Ribeira Sagrada. Foron os romanos os primeiros en asentarse na comarca e os que comenzaron coa humanización da paisaxe polo moito que aprezaban os seus viños. Os monxes, chegados dende Francia na busca do retiro espiritual, encargáronse de enchela de mosteiros, igrexas e ermidas, e darlle pulo ao cultivo da vide en muras, socalcos ou terrazas, características da chamada viticultura heroica, pola gran dependente do terreo que obriga a facer todos os traballos á man. A pesar da enorme riqueza artística, cultural e paisaxística da Ribeira Sacra, podemos dicir que caeu no máis absoluto esquecemento e mesmo desprezo até hai escasos anos. Unha poboación adicada á agricultura de supervivencia, xa de por si pobre, foi obrigada a abandonar durante a dictadura as mellores terras coa construción dos encoros de Belesar e Peares, anos 50 e 60, que ademais de converter o río Miño nunha fronteira cos concellos da outra beira, Saviñao e Ferreiro de Pontón, coñecidos como os Lagudos, fronte aos papeiros de Chantada. Cambiou o clima cos abondosos néboas e obrigou á emigración. Ata o entroido ribeirao chegou a ser prohibido. Cun microclima excelente para os cultivos da horta, da cereixa e do viño, finalmente a Ribeira Sacra está a recuperar o seu merecido prestixio. Creouse a denominación de orixe do viño, Ribeira Sacra coa uva en Mancía, celebrada nas feiras do viño de Chantada, Sober, etc. Nos últimos anos estáse a potenciar o enorme valor turístico coas rutas polo río, dos catamaráns e lanchas. As moitas casas e aldeas abandonadas son mercadas e restauradas para o turismo rural e o Camiño de Santiago, de inverno, estáse a recuperar e poñer en valor. Estamos na Capela Sixtina da arte rural galega. É o nome en forma de metáfora que se lle puxo á igrexa de Santa María de Nogueira de Miño. É unha pequena igrexa dunha soa nave, cadrada, ao igual que a súa ábsida. Esta igrexa é do século XII, do románico, mais a súa fachada é do XVIII, barroca. As parroquias da contorna facían unha competición por quen tiña a campá máis grande. Gañou Santa María de Nogueira con unha campá xigantesca. O problema é que tiveron que escarbar na rocha para que entrar na igrexa. Se nos imos á parte dereita da igrexa atopamos un cemiterio. E índonos á parte posterior atopamos unhas vistas preciosas desde enriba do meandro de Cabo do Mundo. Hoxe fai un pouco de néboa, pero non lle quito fascinante o asunto. No interior atopamos un espectáculo. As paredes están cheas de pinturas. Son fresco de distintas épocas. Na ábsida hai pinturas do século XIV e nas paredes hai pinturas do século XV, pero tamén hai algunhas renacentistas do século XVI. Polo xeral, nas igrexas románicas só había pinturas na ábsida, o que fai que a obra de Santa María de Nogueira sexa única. Entre os temas máis destacados destas pinturas está a resurrección, o xuízo final, o martirio de San Sebastián e a Trinidade. Cómpre lembrar que a xente nesta época non sabía ler, así que así era como aprendían a palabra de Deus. Un dato interesante é que, ata 2007,
non atoparon estas pinturas. Estaban tras unha capa de cal, que as conservou en perfecto estado ata a actualidade. Unha filtración de auga fixo que se iniciara unha restauración, na que foron atopadas. Bos días, atópome na igrexa de Santa María de Pesqueiras. Estamos no medio dun souto, nun bosque de castiñeiros, que constituía unha das principais bases da economía de Galiza, polas castañas que eran recollidas polos habitantes da zona. Ao lado atópase a igrexa de Santa María de Pesqueiras, un antigo mosteiro feminino da Horte Vieita. Hoxe non ten ningún tipo de culto debido á construción da presa de Belesar nos anos 60. É unha igrexa románica do principios do século XIII, da escola do mestre Mateo, o mesmo que fixo os pórticos da gloria da Catedral de Santiago. A porta sur é unha das máis fermosas do románico galego, e vou enseñar. No interior consérvanse pinturas renacentistas do século XVI. Agora, ainda que non dispoñamos de moita luz, vou vos ensinar as pinturas do interior. A primeira delas representa a Anunciación. A segunda, a Resurrección. E, por último, o xuízo final. No centro temos unha figura da Nosa Señora María de Pesqueiras, que se trata dunha copia da original. A cronoloxía destas pinturas é sinxela de averiguar, polo que só temos que fixarnos nos atuendos que están levando estes soldados, que están vestidos á moda do reinado de Filipe II, o que nos sitúa nos finais do século XVI. Normalmente, as cores que representaban as divinidades eran aquelas que foran máis difíciles de adquirir, polo que se representaba normalmente con un manto azul, porque o pigmento azul tiña que ser importado desde outros países e era moito máis costoso de ter. En cambio, aquí podemos ver que ten un manto blanco. Outro aspecto a destacar pode ser o mosquete que leva este demo, coetáneo da época, que posiblemente destacara na Guerra de Flandes. Outra anécdota que podemos ver nesta pintura é no escudo dun dos soldados de Felipe II, no que podemos ver unha cara de color amarela que pode representar un sol e, á vez, tamén pode ser o primeiro emoticono da historia. A técnica utilizada nesta pintura mural era a do mesofresco, que constituída en facer unha base de morteiro que se colocaba nas paredes, porque non se podía pintar directamente no granito das paredes. Isto era unha práctica relativamente complicada porque tiña que ser pintada dunha forma rápida, porque non podían esperar a que se secara a mistura. Tiñan que estar completamente húmida para pintar sobre ela. Ola, atópome coa guía turística Beatriz, que foi a mesma que me deixou as chaves para entrar nesta igrexa. E voulle facer unha pregunta. Quenes foron os constructores desta igrexa? Esta igrexa construíse a principios do século XIII. Probablemente houve outra igrexa anterior, pero non se conserva prácticamente nada. Está vinculada ca escola do mestre Mateo. Unha vez rematan as obras do Pórtico da Gloria, a maior parte dos canteiros que traballan no taller de Mateo se van dispersar por un rural galego. Aquí en Ribeira Sacra pois temos a sorte de que vai vir varios dos grandes mestres, non? Xusto moi cerquiña atopase a igrexa de Santo Estevo de Ribas de Miño, que está do outro lado do río. E crese que o mestre que fai Santo Estevo traballa con Mateo no Pórtico da Gloria. Probablemente ese mestre pois tamén é o mestre do que fai esta igrexa, que é un mestre que ten unhas cualidades evidentemente non tan importantes como Mateo, pero que, bueno, que nos deixou unha fermosa igrexa románica. Moitas grazas. Por último, vou dicir por que se chama así, por que se chama a igrexa de Santa María de Pesqueiras. E isto é porque se sitúa ao lado do Miño, e no Miño utilizábase unhas construccións que eran unhas muras xunto con redes que servían para pescar peixes. E isto, xunto coas castañas que se atopan no souto do lado, eran principais bases da economía e por iso é que se situaba tamén aquí a igrexa. Non se poden ver nesta época do ano, pero a especie endémica de morcego característica da igrexa fai que non poida ver luz no seu interior. Amosaremos algunhas fotos.
Boas, encontrámonos frente a Adega Samedo. Esta adega foi fundada en 1997 pola familia Calles de Sanfil. O seu nome débese á súa localización preto do pousadeiro de Amedo, na parroquia de Sanfil de Asma, que se encontra dentro do concello de Chantada. Esta adega conta con máis de 8 hectáreas de viñedo, nos que se atopan distintas variedades de uva, como a tinta mencía ou a variedade de uva branca Codello. Ademais, hoxe en día non só permiten catar o viño, senón que tamén permiten disfrutar da gastronomía galega e da bonita paisaxe. Ademais, a só 850 metros de aquí encontrarse outra adega con o nome de Finca Cintilla, e agora vamos a visitarla tamén. Vémonos salir. Aquí estamos diante da Finca Cintilla. Esta adega iniciou o seu proxecto en 2016, e aínda que está moi preto da adega Medos, é independente. Xa leva recibido a varios aficionados da gastronomía, viño e paisaxe galegos. E como na outra adega, tamén permite disfrutar da paisaxe e organiza actividades turísticas. Agora vamos a ver un pouco desa paisaxe e con iso remataremos a nosa visita.